respectar as distancias de seguridade, manter a máscara posta, utilizar exclusivamente o asento asignado e permanecer que se abandona o recinto. Unha vez rematado o espectáculo, agarden polas indicacións do persoal da organización para abandonar o recinto ordenadamente. Moitas grazas pola súa colaboración e desfruten do espectáculo.
Bueno, boas tardes a todos e benvidos un ano máis ao concerto de fin de curso. Bueno, aunque este ano foi un pouquiño a trancas e barrancas, pois bueno, consideramos que é moi importante pois facer estes actos, bueno, sobre todo por premio aos nenos que tamén poden tocar, que senón todo queda nas aulas sin saber o que se fixo durante todo o ano. Entonces, bueno, con moito esfuerzo e con moitas zancadillas, como digo eu, pois bueno, púdose levar o curso máis ou menos dentro das posibilidades. E bueno, esperemos que pasedes unha boa tarde con estas actuacións que vamos a dar. Comenzo escoitando a orquestra de corda. A orquestra de corda que vai a facer 3 temas. O primeiro que vai a ser da banda sonora Ghost, do autor Norch. O segundo vai ser West Side Story, de Leonard Bernstein. E o terceiro, Canto de Berce, de Rogelio Groba. A orquestra de corda está dirixida polo profesor Juan Otero, director do Conservatorio de Carballo. Esperemos que vos guste. Gracias.
Boas, desculpade a tardanza. O seguinte en actuar, imos seguir este concerto, a seguinte actuación corre a cargo de Diego Ríos da profesora Marita Fernández, que é a pianista acompañante, e van a tocar o primeiro movimento do concerto para violín de Reading, que espero que disfrutedes moito.
Bueno, estupenda actuación de Rodrigo, acompañada da profesora Maripaz. Seguidamente vamos a poñer a proxección de un vídeo da banda. Por que un vídeo este ano? Pois eso, por todas as circunstancias que é imposible pois os concertos así de agrupacións grandes polo tema de espacios, bueno, é moi difícil cumprir o protocolo, pois pon a banda, pois aquí non temos suficiente sitio para poder facer a actuación en directo, entonces o seu director, Rafael Espido, fixo este vídeo que vamos a botar a continuación, con todo o esfuerzo que conleve eso, con todo o cariño dos alumnos, bueno, esperemos que vos guste, e bueno, seguimos co concerto.
Bueno, espero que disfrutades moito deste vídeo. A min, personalmente, me emocionaba ver o que fixeron os rapaces este ano, porque, bueno, onde falábamos no concerto de graduación das dificultades que tuvemos este curso, que foron moitas, o ano pasado mesmo, pero, ademais, ca problemática dos instrumentos de vento, ainda tuvemos, bueno, que solventar moitos máis problemas, non? Quizás que outras especialidades instrumentales. E ver como ensayaron, se pasaron o curso inteiro ensayando por seccións, ensayando desa maneira, non? Parapetados detrás dos parabáns, bueno, facendo realmente encaixes de bolillos para poder tocar xuntos. E a verdade é que é moi emocionante que ver que a pesar de todo seguimos adiante, a pesar de todo somos capaces de facer música. E se este ano fomos quen de facer todo isto, o ano que ven, aseguro-vos que faremos moito máis e moito mellor. Quería vos pedir un aplauso, por favor, para a xente da banda, para todos os alumnos en xeral. O noso agradecemento máis profundo. E a continuación, para seguir o concerto, Alba Martínez vai a tocar a serenata de 579 de Franz Schubert. Espero que disfrutedes moito.
Seguidamente temos un trío de guitarras formado por María García, Natalia Lois e Francisco Abelenda, que nos van a tocar a cantiga Nemar de Celso Machado. Un aplauso, por favor.
Bueno, e ahora xa estamos chegando ao remate deste concerto de fin de curso. Antes de despedirnos, queremos agradecervos a todos que estiveredes aí, pois, apoiándonos e dando o vosso calor. Agradecemoslle tamén a todos os artistas que actuaron esta tarde polo seu bo facer. E, bueno, vámonos a despedir con un dúo de clarinete e violín. A canción chamase Marlia, é unha composición do profesor de violín Eduardo Coma, e, bueno, vai a tocar Xairo Campos e o profesor de violín Eduardo Coma. Esperamos que vos gostara o concerto desta tarde, esperamos vos a todos o ano que ven, a ver se temos a suerte de poder encher o teatro, e, bueno, de ser máis xente da que podemos ser ahora mismo. Gracias por todo, esperemos que disfrutara desde o concerto.
seu agrado. Permanezan nos seus asentos